Ola, ames, somos Lume do Loop. Imaginade que isto é unha mesa de mesturas como as que usamos nós para facer a música. Cada fader, cada botón, controla un son. O bombo, a caixa, o baixo, os scratches de mil... A vosa vida diaria é igual. Tedes moitas pistas sonoras. As conversas coa vosa xente, os audios que enviades, a música que escoitades, os vosos pensamentos, vaya. Pois hai unha pista principal que ás veces deixamos demasiado baixa. É a pista da vosa propia voz, da vosa forma de falar, do voso código, do voso galego. Activar o modo galego é iso, darlle prioridade a esa pista, subila para que sexa ela que marque o ritmo de todo o resto. Non significa apagar as outras, significa que o conxunto, o tema completo, teña o voso son característico, o que vos fai únicos. E como se fai? Probando. Usando esa voz nas redes, na rúa, co voso grupo musical, escoitando, claro, buscando artistas en galego que vos falen de cousas que vos importan. Podedes axustalo ao voso gusto, podedes inventar palabras, mesturar, crear o voso propio estilo, o voso flow, a mesa é vosa. O resultado vai ser unha cousa que soa a verdade, soa a vos, e iso no fondo é o mellor que pode ter unha canción, ou unha vida. Así que, animadevos, dadelle ao play, experimentade. A música en galego está aí, esperando a que descubrades, e a vosa voz tamén. Modo galego activado.